As imaxes de hoxe da Illa de Arousa contrastan coas vistas hai 2 semanas, cando a vila era a única do Salnés sen restriccións. Neste tempo o municipio contabilizou máis de 30 positivos, polo que o Comité Clínico decidiu aplicar o nivel medio de alerta sanitaria. Creo que é un criterio acertado, creo que é un criterio que incluso se podería haber tomado un poquinho antes, porque xa desde o fin de semana sabíamos o incremento exponencial de casos, non? Pero, bueno, toda a medida benvida sea e a partir de agora facer unha comunicación cos veciños e as veciñas e tamén co resto dos veciños e veciñas da comunidade dos concellos da Mancomunidade do Salnés para incidir no que se pode e non se pode facer durante estes próximos días, non? A vila estará agora pechada perimetralmente, pero as principais restriccións afectan a hostalería. Un peche perimetral do concello e tamén unha restricción na hostelería grandes, como son poder usar só o 30% do interior e o 50% do exterior nas terrazas e ata as 5 da tarde. E tamén as reunións sociais máximo 4 persoas. Con estas restriccións, dende o goberno local son conscientes que será un Nadal moi complicado. Igual que en todos os sitios. A campaña de Nadal vai a ser desastrosa comercialmente en todos os sitios de España e aquí non vai a ser diferente. É dicir, ao non poder celebrarse típicamente estas festas, pois xa ves que, a previsión é fatal, é que vai ser malísimo. O alcalde pide á veciñanza responsabilidade para cumprir coas normas e sair desta situación canto antes. Que intentemos cumplir con todas estas medidas que se van a aplicar a partir creemos que inminentemente, toca ser responsables e ter, a intención de todo isto é rebaixar o número de casos non nos queda outra que cumplir. A illa conta na actualidade con 38 casos activos. Segundo o avance dos contaxios, o Comité Clínico podería decidir reducir as restriccións, sempre cando a evolución sexa positiva.